Miñas donas e señores, nenos vellos e medianos, esta historia verdadeira xa escomeza cos romanos. Era unha vez unha terra que Galicia era chamada, onde había moitas tribus nunha idade antepasada. Fabricaban xoias de ouro, de fina ourivesaría, mais as linguas ignoramos, pois ningunha se escribía. Chegaron despois de Roma xentes ben organizadas, que gañaron esta terra polas armas esforzadas. Asentáronse os romanos en cidades que fixeron, e os antigos poboadores dos seus castros descenderon. Mesturaronse os dous povos, vencidos e vencedores, e ao cabo dun certo tempo non quedaron máis rancores. Os romanos posuían unha avanzada cultura e adiantaron moito as artes, o comercio e a agricultura. Falaban estes romanos a ilustre lingua latina, e ao cabo de pouco tempo Galicia por súa tiña. Media Europa e máis aínda falaba latín daquela, como a Horacia e como Ovidio, como a Plauta e Columela. Mais é de todo sabido que a lingua que se falaba non era o latín escrito, aunque moito lle imitaba. Latín vulgar era falar na que entonces entendía, desde o Miño ata o Danubio canta xente ali vivía. Desfeito imperio romano polas armas dos xermanos, a lingua foise rompendo porque todo va